Boas tardes. Antes de comezar, pregámoslle que desconecten ou silencien os seus teléfonos móviles e que eviten fotografar ou gravar vídeos para non interferir co desenvolvemento do espectáculo nin coa visibilidade do resto do público. Moitas grazas. Sete varas, un refaixo. Malia o menosprezo sufrido noutrora, o esquecemento, os inventos e distorsións duns e doutros, a couza e as queimas, o traxe tradicional chega a esta mostra para nos probar que aínda non é tarde, que está moi vivo e que, co pulo de cada un de nós, con ilusión e bo facer, conseguirá ocupar un lugar destacado na nosa historia. Con esta escolma de traxes de diferentes clases sociais dos séculos XVIII e XIX e de distintas comarcas de Galiza, queremos poñer en valor a nosa indumentaria e reivindicar o seu papel como patrimonio inmaterial, herdado dos devanceiros e vencellado a nosa cultura e identidade. Hoxe aquí desfrutaremos de máis de 40 traxes de garda ou cerimonia, domingueiros ou de ir á vila, de loito e tamén de decotío ou de faena. Algúns deles antigos e outros fieis reproducións, froito de horas de estudo e investigación, realizados segundo os patróns orixinais cos tecidos auténticos, cuidando cada detalle, cada complemento e aderezo. Contamos coa vosa complicidade para viaxar a unha boda, unha feira, unha romaría ou a unha misa de domingo na Galiza do outro tempo. Comezamos a viaxe. Boa tarde, benvidos a todos. Como acabamos de escoitar na locución, comenzamos a viaxe. Traxe de Santiago de Compostela. Este traxe que luce David é unha reproducción exacta do que formou parte da colección inicial enviada dende Galicia o Museo del Pueblo Español, fundado no ano 1934 en Madrid. Pérdeselle a pista durante a Guerra Civil ata que no ano 2011 reaparece de xeito misterioso en Nova York, nunha exposición sobre Sorolla na Hispanic Society, sociedade fundada nesta cidade por Archer Milton Huntington en 1904 para promover o estudo da cultura hispánica. Hoxe en día consérvase orixinal no Museo del Traje de Madrid. Destaca a chaqueta de corte francés por ser curta e de amplas mangas, chamada tamén marsellés, nome que ten a súa orixe na invasión napoleónica. A monteira alta moi bordada, con diferentes motivos e cores, moi característica dos traxes santiagueses. Leva un reloxo de peto antigo de ouro con leontina de comezos do século XX. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Amaía. Charo mostra unha reproducción dun traxe de cerimonia de finais do século XIX
que aínda conserva hoxe a familia Paz Andrade de Santiago. Nesta comarca son moi característicos os bordados florais directamente na tea das prendas. Curiosamente, a pedrería que empregaban combinaba cristal negro con prateado, chamado claro de lúa, dourado ou de cor cobre, chamado Bristol. Popularmente na comarca eran coñecidos como bordados de brillantes. A basquiña ou refaixo leva as características lorzas e zócalo de veludo. Poñíase por riba dos moletóns ou saias interiores que soían ser de cor encarnada. Sobre ela vai o diantal de veludo francés de algodón, a prenda máis característica deste traxe polo seu laborioso bordado. Na cabeza leva unha cofia de tule bordado coa custodia central en forma de Agnus Dei. Chámase custodia a parte superior que recibía ese nome por ter frecuentemente bordado un cáliz. Como xoias leva un aderezo de roseira ou candelabro de 3 pezas en prata dourada con brincos de sol. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de Riancho. O traxe que nos presenta hoxe José é unha reproducción do que pintou Afonso Rodríguez Castelao en 1912, na súa acuarela Hai que casar, que se conserva no Museo de Pontevedra. Nel, unha parella de mozos falan cohibidos co cura para lle dicir que a rapaza está embarazada e o cura contesta: hai que casar. A almilla é a prenda máis característica deste traxe. Este tipo de chaquetas eran moi comúns en toda a nosa xeografía, sempre feitas en vistosas cores, branca, amarela, vermella, laranxa e adornadas con pespuntes e remontas de pano negro formando debuxos xeométricos. A que podedes ver aquí está confeccionada en estamella laranxa e leva unha remonta con forma de corazón no peito, tal e como a pintou Castelao. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Codesido Vilalba. Traxe da comarca da Terra Chaluguesa, que representa o xeito de vestir na montaña no século XIX. Nesta ocasión, o traxe é levado entre dous, Chus e o pequeno Alejandro, que, aínda que dentro da barriga da nai, tamén quiso participar. Chama a atención o mandil das costas, prenda para se protexer do frío e da choiva, feito en picote rallado e rematado cun pequeno zócalo de cadros. Estes mandís eran moi comuns en toda Galicia, eran usados tanto por homes como por mulleres. Na saya desta meña parda, con remontas de pano azul, destaca o peche feito ao xeito tradicional, coñecido como de carteira ou pañal. Isto permite variar o contorno da cintura da saya para se adaptar aos diferentes contornos da muller, e así poder usarse en épocas de boa esperanza, como neste caso. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Camariñas. Sabela leva un traxe deste concello da Terra da Soneira, onde destaca a chaqueta de meiriño e veludo. A lapela, que semella un dengue, é de veludo cor castaña, igual co diantal, contrastando con outras tiras de veludo de cor negra. Leva varias tiranas de agremáns dos coñecidos popularmente como agremáns maragatos, xa que eran traídos polos comerciantes desta comarca. Estes fan sinxelas ondas con cristal negro cosido sobre un cordón. O curioso diantal ou mandileta é de veludo castaño, recargado con varias tiras de agremáns, respectando o deseño e distribución do orixinal. Luce na cabeza un pano de percal de fondo encarnado, coñecido popularmente como pano francés. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de Cotío de nenos. Nico
leva un traxe de decotío feito en estameña parda e liño. Destacan os zocos de madeira e coiro de becerro, atados cos amallós, e o pucho de lá reveretado cunha fita de algodón negro. Na cintura leva a faixa de lá vermella. Daniela luce un traxe de faena, xa da época de transición entre o traxe tradicional e o traxe de época ou moderno, onde xa se aprecia a incorporación de prendas máis modernas como a toquilla de lá e o mandil de liño. Leva unha faldriqueira de pano atada ao van e na man un pequeno cesto para levar a comida cando ía cogando. Traxes, propiedades de Sete Espadelas. Traxe de francos, Guntín. Laura preséntanos hoxe un traxe domingueiro deste concello da provincia de Lugo. Destaca a lenza, reprodución exacta dunha recollida neste lugar. As lenzas eran o nome que recibían nestas comarcas estes mantelos de pano ou picote decorados con remontas e pespuntes que podían ser máis ou menos sinxelas. As remontas podían ser de pano azul, pardo, gris. Neste caso, Laura leva unha lenza de pano de béjar negro, con remontas en azul formando vistosos debuxos. Con ela cubre a saia de estameña, rematada por baixo cunha fita de lá verde para evitar o roce, chamada fita gastadeira. Leva na man o mandil de picote, dos chamados de mostra, antigo para se cubrir a cabeza ou entrar na igrexa. Traxe propiedade de Sete Espadelas. Traxe do condado. Cristina móstranos hoxe un traxe de garda desta comarca do sur de Pontevedra. A prenda máis característica deste traxe é a parlamenta ou capotilla, de pano vermello e veludo negro, reproducción exacta dunha recollida no concello de Ponteareas. Pecha cun broche de prata no pescozo. Era unha prenda de grande distinción e estima do gusto das familias máis acomodadas. Podían ser de diferentes cores, negra, vermella, verde e de diferentes feituras. Algunhas ían moi adornadas con agremáns e incluso encaixes e outras eran máis sinxelas como esta, co simple adorno dun zócalo de veludo. O mantelo e o devantal de veludo van ricamente bordados con agremáns feitos o xeito tradicional cos vidriños negros. Traxe propiedade de Sete Espadelas. Traxe de Pontevedra. Lorenzo leva un traxe de home de garda da comarca de Pontevedra. Destaca o sombreiro de roda, de lá de Meiriño, tamén coñecido como a sombreiro pontevedrés, xa que había varias fábricas deles na cidade no século XIX. A camisa, longa ata os xeonllos, é unha reprodución dunha antiga, feita en liño e cosida a man, respectando o patrón orixinal cos cortes cadrados e as costuras sobrecargadas. Leva chaqueta de pano negro e veludo no ombreiro, para lucir o chaleco, de estameña azul coas costas en liño, formando diferentes debuxos en pano negro, troquelados e bordados. Estes adornos das costas eran coñecidos como o sacramento, xa que este era o motivo de moitos dos bordados. Traxe propiedade de Sete Espadelas.
Traxe de Muras. Belén móstranos un traxe deste concello da comarca da Terra Cha Luguesa. Destacan neste traxe o pano do pescozo e o da cabeza, dos chamados panos de percal, panos de bran ou panos de tinta. Son reproducións duns antigos. Estes panos usábanse nos meses máis calurosos, xa que están feitos en tecido de algodón. Os máis comuns eran os tonos azuis ou vermellos con diferentes debuxos. A outra prenda característica deste traxe é o cinguideiro de picote rayado azul e negro, reproducción dun aparecido neste concello mencionado, que tapa case por completo a saya desta meña amarela para a protexer. Leva na man unha pequena cesta con rosquillas para ir a romaría. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Muros. Maite luce un traxe muradán, vila de moita sona pola elegancia dos seus traxes femininos, a pesar de non levar grandes adornos ou bordados. Neste traxe destaca a basquiña interior de pano azul, alí chamada basquida, cunha única lorza e cuberta por un mantelo ataviado únicamente por un sinxelo agremán. Outra prenda moi característica é o xibón de seda damascada, en Muros coñecidos como abelusas, sobre o que leva un pano de lá de meiriño antigo, feito nun dos obradoiros da vila, colocado do xeito chamado de corbata, o que é dicir, coas puntas caendo sobre o mantelo e sen cruzar, moi propio do traxe muradán. Os brincos son unha reproducción feita a partir dunha fotografía de Ruth Matilda Anderson feita nunha das súas viaxes á vila de Muros nos anos 20. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de Bergantiños. Félix luce un traxe domingueiro desta comarca coruñesa. Os traxes domingueiros eran os usados para os días importantes, domingos, ir á vila, as romarías. Este traxe foi representado polo pintor ferrolán Fernando Álvarez de Sotomayor no seu óleo Foliada. A prenda máis característica é a almilla, realizada en estameña vermella e vai adornado con pespuntes e remontas de pano negro, formando debuxos xeométricos. O calzón é de pano negro de lá e pecha co alzapón, moi característico neste tipo de prendas. A cintura leva unha faixa de lá en cor negra e na cabeza leva un pucho de lá abatanada reveretado cunha fita de algodón. Na man leva a moca de raíz de toso para andar o camiño e se defender das bestas. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxes de loito. María e Sara preséntanos hoxe dous traxes de loito. O loito, desgraciadamente, era un estado moi habitual na Galicia rural, por mor dos traballos no mar, das enfermidades e da falta de recursos. Ademais do loito por morte, tamén había o chamado loito de vivos, ou viúvas en vida, que eran o que poñían as mulleres cando os maridos estaban ausentes na emigración ou ben embarcados. A vestimenta de loito era de negro rigoroso e o único adorno permitido era a cinta que remataba as pezas. Por iso tamén se coñecían como traxes de reverete. Hoxe aquí
podemos ver dúas mulleres de loito camiño da igrexa. Sara levando un mantillón e María levando unha mantela para se cubrir a cabeza. Levan na man o rosario e o misal. Traxes propiedades de 7 espadelas. Traxe de Betanzos. Lidia mostranos este traxe mariñán composto na súa totalidade por pezas antigas recollidas na vila de Betanzos e conservadas nun estado excelente. Destaca nel o dengue de pano vermello coa característica maneira de colocar o veludo que non chega ao extremo da capa, algo que os diferenza dos dengues betanceiros. Sobre o dengue leva o pano de bobiné de tule bordado, peza moi representativa destes traxes mariñáns. O mantelo, ali chamado manteo, leva un sinxelo agremán tecido sobre o pano sedán. Por aderezos, leva un sapo de candelabro con 40 contas, enfiado como os antigos, e uns brincos de reloxo, todo de prata dourada. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de Mende, Vilasantar. Toño móstranos hoxe un traxe de Vilasantar na comarca de Betanzos. O máis característico deste conxunto é a almilla, reprodución da pintada polo pintor ferrolán Álvarez de Sotomayor en 1907 no seu cadro Saíndo de misa no Pazo de Mende. Neste conxunto está confeccionada en estameña vermella, con remontas de pano negro e pespuntes nas mangas e no peitoril, facendo diferentes debuxos xeométricos. Destaca tamén o sombreiro de roda, reprodución dun recollido no lugar de Forgoselo, en Ferrol, feito de lá de meiriño e ataviado con borlas. Por baixo do sombreiro leva un pano de seda rameada, usado para se protexer da suor e o desgaste. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe da Raya Seca. Este traxe que mostra Uxía pertence ao sur da provincia de Ourense, zona limítrofe con Portugal, onde o río Miño aínda non serve de fronteira, chamada así a Raya Seca. Destaca nesta vestimenta a carapucha antiga de lá tecida a estameña, xeito de tecer no tear moi común en Galicia. As carapuchas eran usadas nesta comarca só polas mulleres, pola influencia do país veciño, onde, en cambio, tamén eran usados polos homes para se protexer do frío e a choiva, e son coñecidas alí como capas de burel. A outra peza característica desta comarca é o refaixo de volta, tamén chamado saia de roda, refaixo de capa ou rodela, neste caso de estameña amarela, decorada con unha fita de lá. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe do Valdo Bea. Este traxe que luce Carmen corresponde a un xeito de vestir que, desde as terras ao sur de Compostela, vai presentando elementos comuns na Maía, na Barcala, en Padrón, na Ulla. Pola calidade dos tecidos, estamos ante o traxe dunha familia humilde. Por exemplo, o mantelo está confeccionado en pano Segovia, de calidade inferior ao sedán, e en lugar de veludo empregouse o pano tipo Béjar nas beiras da peza, e leva un sinxelo agremán. Baixo o mantelo leva un refaixo ou basquiña baixeira que únicamente leva por adorno unhas cenefas de seda e veludo. O diantal é de satén, dos chamados partidos, e a chaqueta, tamén de satén, é moi frecuente nesta comarca.
Na cabeza leva unha cofia de batista coa custodia de tule e por aderezos unha cruceta ao peito e uns brincos de cometa. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de nena do Morrazo. Cecilia amósanos hoxe un traxe de garda de nena. Neste conxunto destaca o dengue de pano encarnado cun zócalo de veludo negro, moi adornado con agremán e vidriños negros, dos chamados de picos, feito o xeito tradicional. A saia é de pano vermello como o dengue e vai prácticamente cuberta por un pantelo de pano de béjar. Sobre el leva un devantal de veludo decorado cunhas fitas de satén e varias tiranas de agremán. Na cabeza luce unha cofia ou touca de tule bordado, cunha fita de seta vermella. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Duarría, Castro de Rei. Estela luce un traxe montañés domingueiro da comarca da Terra Chá. Levaba na cabeza un mandil de mostra antigo para se cubrir ou entrar na igrexa e nos actos religiosos. Estas pezas, feitas no tear en picote negro, eran de gran estima pola súa mostra vermella traballada e eran usadas a modo de mantela. De feito, eran as mantelas montañesas. O máis vistoso deste conxunto é a lenza, reproducción exacta dunha recollida nesta parroquia, confeccionada con picote ou candil tinguido en negro, coas remontas en pano azul e castaño, pespuntadas formando diferentes debuxos xeométricos e adornada coas iniciais da súa propietaria aos lados. A saia é de picote en cor natural con remontas en pano vermello e pespuntes. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe da Coruña. Este traxe que luce Conchi conserva as características propias dos traxes de cerimonia da comarca coruñesa de As Mariñas. Leva na parte superior unha camisa de liño sobre a que vai un corpiño de veludo negro e o dengue de pano encarnado, moi representativo desta comarca. Por riba do dengue leva noado o pano de bobiné de tule bordado. A saia de pano vermello vai moi adornada cunha tirana de veludo de algodón e fita de piquillo negro. Sobre ela vai o devantal, confeccionado en veludo de algodón e ataviado con agremáns e vidriños. Na cabeza leva o peiteado tradicional, co pelo recollido en 2 trenzas, que se xuntan nunha soa e remata cunha fita de seda. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Compostela. Este traxe de aldeán na feira en Compostela que mostra José é unha reproducción exacta do pintado por Roberto González del Blanco en 1924 no seu cadro Un jueves en Compostela, que se conserva no Museo Nacional de Montevideo. Destaca a almilla de baeta amarela con remontas en pano negro e pespuntes, sobre a que leva un chaleco de pano coas costas en satén. As almillas nun principio eran prendas interiores de abrigo, por iso neste conxunto vai colocada por baixo do chaleco. Máis adiante convertéronse en prendas exteriores cada vez máis adornadas. As tirolas de estopa son externas neste caso. Na cabeza leva o pucho de la abatanada
feito sen costuras como os antigos e reveretado cunha fita vermella. Compleméntase coa bisarna na man, traxe e propiedade de Alberto Golpe. Traxe de Melide. Este traxe que nos amosa Celia trata de representar o xeito cotián de vestir que podía ter unha muller do país, neste caso de Melide, no século XIX. No Museo da Terra de Melide conservan e manteñen exposto o cinguideiro de picote rayado que se reproduciu para esta presentación, facendo rayas en negro e vermello que cubre prácticamente toda a salla. Nesta vestimenta destaca o pano do pescozo antigo de gran valor de meiriño negro cunha sinxela franxa de cachemir, dos chamados panos de cenefa. Sobre el luce un escapulario antigo do Sagrado Corazón. Na man leva o mandil de mostra, que neste caso ten esa mostra feita en pano azul. Este tipo de mandís tamén se podían ver noutras comarcas galegas. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Negreira. Inés leva un traxe deste concello coruñés que garda grande semellanza cos das comarcas veciñas santiaguesas e da Ulla. Destaca o pano, tipo español, dos coñecidos como panos de Manila, tardíamente asimilado na última época do uso do traxe tradicional. Neste caso, reflicte o gusto aldeán polas pezas bordadas na mesma cor da seda e o delicado traballo dos fiaños finos e curtos. Por baixo, leva unha chaquetilla de satén, na que destacan as mangas con pequenas pregas e os pulsos de veludo. Os refaixos ou basquiñas levan entre 3 e 6 lorzas, neste caso 6, e un agremán dos máis frecuentes. Sobre a basquiña leva un diantal cortiño de satén, no que destaca a combinación de agremáns con fitas de veludo. Como aderezos, leva un sapo de candelabro no pescozo e uns brincos de reloxo nas orellas. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de Cotobade. Luís tráenos hoxe un traxe de faena da comarca pontevedresa da Terra de Montes. Para se protexer da choiva, leva unha traballada capa de xuncos mansos, realizada en 2 partes, a coroza e o carapucho. A coroza era feita para cubrir o corpo e se abrigar, e o carapucho para tapar a cabeza. Tamén leva polainas de xuncos nas pernas e os tradicionais zocos de coiro de becerro e madeira de bidueiro nos pés, atados cos amallós de coiro. Por baixo da coroza leva un traxe de estameña parda xa de época máis moderna, coa presenza dun pantalón longo en vez do calzón tradicional e dunha chaqueta de corte sastre. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Moncelos, Abadín.
Yoli luce un traxe domingueiro dunha moza de boa familia da comarca da Terra Chaluguesa. Leva dobrado na cabeza un pano alfombrado de 8 puntas, dos chamados de paisley ou cachemir. Estes panos, de gran tamaño, como ides ver, miden máis de 3 metros de longo e están feitos de lá e seda. Moitas veces pregábanse e puñanse sobre a cabeza para non estragalos e deixar libre os brazos no camiño. Aparecen en toda a nosa xeografía. Este que leva Yoli recolleuse na cidade de Pontevedra e era propiedade da familia do doutor Celestino López de Castro. No traxe destaca o dengue, de pano vermello, cuberto prácticamente por veludo, adornado na media lúa cun agremán antigo. A lenza, reproducción exacta dunha antiga aparecida nesta parroquia, é de pano de béjar, coas remontas en gris, azul e castaño, formando complexos debuxos xeométricos e pespuntes de gran tamaño. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de cedeira. Clara móstranos hoxe este traxe de cerimonia do Concello de Cedeira. Todas as pezas que conforman este modelo son antigas e recollidas nesa comarca. Destaca a mantela de pano sedán e veludo, adornada cunha fita de agremán coa que cubre a cabeza para entrar na igrexa. O dengue de pano encarnado e o mantelo van ataviados cunha sinxela tira de agremán do chamado agremán da feira, moi común nos traxes de toda Galiza. Mantelo e dengue pechan as costas cos mesmos broches de prata sen dourar. Representan un motivo relixioso que semella unha representación do símbolo da Santa Sede do Vaticano. Como aderezos, leva uns brincos antigos de cabaza e un sapo, reproducción dun aparecido en Ortigueira. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe da Pastoriza. Este conxunto que amosa Diego é unha reproducción exacta dun traxe fotografado por Ferrer a principios do século XX na Feira da Pastoriza, na comarca da Terra Chá. Leva unha chaqueta de moito abrigo, de estameña parda con remontas de pano negro, baixo a que leva o chaleco feito en estopa co colo en estameña parda tamén. Por baixo do chaleco leva unha almilla de estameña en cor tella, con remontas de pano negro recortadas formando vistosos debuxos xeométricos. Volvemos ver neste conxunto unha almilla vestida como na súa orixe, como a prenda interior. Na man leva un expositor de esvotos, cirios, escapularios e amuletos, semellando o traxe dun borreiro ou dun cereiro na Feira da Pastoriza. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Pontedeume. Espera. Sonia luce un traxe de Iravila, deste concello coruñés de Pontedeume.
Leva sobre a cabeza unha sella ou balde antigo para transportar auga. Destaca o pano do pescozo de meiriño pintado, 2 chamados de cachemir ou de 1000 cores e de 8 puntas, xa que o pano é rectangular e mide algo máis de 3 metros de longo, polo que hai que dobralo a metade para colocalo. De aí o de seu nome de 8 puntas. A outra prenda característica deste traxe é a saia de picote vermello coa parte baixa en estameña azul, reproducción exacta dunha antiga. Sobre ela leva unha raseta, devantal ou mandileta de picote pardo con rayas vermellas. Deixa ver polo lado a faldriqueira de picote negro reveretada con fita de algodón usada para guardar as súas cousas. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Coristanco. Sabela leva un traxe de cerimonia de Coristanco, na comarca coruñesa de Bergantiños. Destaca a chaqueta, reprodución fiel dunha antiga aparecida nunha aldea deste concello. Está feita en meiriño, con grandes mangas fruncidas e adornada nos bordes con veludo. Os agremáns, feitos ao levantado, son reproducións dos orixinais, debuxando grandes motivos florais no peito e nos pulsos, e como a curiosidade, destaca o fleque de cristal que leva nas costas. Por dentro da chaqueta leva un pano antigo, dos chamados del aire, de seda brocada amarela, colocado á moda de Bergantiños, é dicir, quedando os picos do mantón colgados sen atar nos laterais. Como aderezos, leva uns brincos dos chamados de sol e no peito un colar de 40 copas cun sapo de lazo e 2 pequenos de 2 corpos. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de neno de Arnois. Andrés luce un traxe desta comarca pontevedresa, onde destaca a alta monteira de pano e veludo, bordada a man con vistosos debuxos, facendo unha espiral. O chaleco de pano vermello vai adornado con veludo e botóns metálicos, chamados perendengues. Pola parte traseira destaca o sacramento, nome co que se designaban os adornos das costas, neste caso, en liño, facendo debuxos en troquelado e con diferentes fíos bordados. Baixo o chaleco deixa ver a faixa de lá verde típica da zona compostelá. As polainas e o calzón están confeccionados en pano de lá negro de Béjar. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe do Baldo Lérez. Este traxe que luce Sandra é unha reprodución dun dos 4 pintados por Castelao en 1934, chamados Bosquexo para un ballet galego. Destacan neste conxunto os refaixos interiores ou zagalexos de baeta de diferentes cores. Todos eles son reproducións de orixinais e van rematados a festón e bordados a man con diferentes motivos. Aínda que aquí se amosen para a súa visión, eran unha prenda interior que nunca asomaba por debaixo da saia. Baixo os zagalexos leva un refaixo de lá feito a gancho, prenda interior para se protexer do frío. Por riba deles leva unha saia de estameña azul adornada con lorzas.
Hai numerosas fontes documentais nas que se cita que as mulleres galegas levaban ata 7 saias. A representación que aquí vedes leva 5, un refaixo de gancho, 3 zagalexos e unha saia exterior. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Pontevedra. Victoria leva un traxe de garda no que destaca que, como a pano do pescozo, leva un pano de seda isabelino antigo, dos chamados de Manila. Estes panos incorporáronse ao traxe tradicional a partir da segunda metade do século XIX. Todos viñan da China, bordados a man con diferentes debuxos de flores, chinos, aves. Eran chamados de Manila porque chegaban a España en barcos pola ruta de Filipinas. A outra prenda importante deste traxe é a saia de lá, adornada con remontas de pano negro, facendo vistosos debuxos, reproducida dun traxe pintada por Castelao en 1912. Sobre ela vai o devantal de pano e veludo moi bordado con agremáns, dos chamados de picos pola súa forma. Como aderezo leva os brincos e un sapo dos chamados de folla de carballo, pendurado do colar de 40 contas de prata. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Santiago. Luís leva un traxe de home de cerimonia, onde destaca a vistosa monteira alta, característica dos traxes santiagueses, moi bordada en diferentes cores. Leva a chaqueta no ombreiro para deixar ver o chaleco, de pano verde e veludo, coas costas en liño. Todo el vai bordado a man a punto de palestrina. No peto leva un reloxo antigo do que deixa ver a cadea. Os homes nunca poñían as chaquetas nos traxes de garda. Eran unha prenda para lucir e dar señorío posta no ombreiro. De feito, os xastres nunca tomaban medidas aos homes para a chaqueta. Todas eran feitas da mesma talla e polo mesmo patrón. A faixa de lá tamén vai adornada con bordados e suxeita un pano de namorar de seda raíña. Coñecíanse como panos de namorar porque eran o regalo da moza ao mozo polo compromiso. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Rigueira, a pastoriza. Este traxe montañés domingueiro, que nos amosa hoxe Aitana, destaca polo uso do mantillón de pano de Béjar con zócalo de veludo, unha prenda usada para se protexer do frío e tapar a cabeza nos actos relixiosos. O mantillón conviviu coa mantela e os mandís de mostra, e as mulleres usaban uns ou outros dependendo da época do ano. A outra prenda característica deste conxunto é a lenza, confeccionada en pano de Béjar, moi decorada con remontas en pano azul e pespuntes, reproducción exacta dunha aparecida no lugar de Marquide. A lenza cubre unha saia de estameña en cor morada, decorada cunha remonta de pano negro moi traballada. Baixo ela leva un zagalexo de baeta amarela bordado a man. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe de Malpica de Bergantiños. Nestra representación que luce Sabela dun traxe de cerimonia bergantiñán, destaca a chaqueta,
cunhas lapelas redondeadas que semellan a un dengue, moi característica desta comarca. O amplo escote deixa ver o pano del aire, de seda damascada. O mantelo, de pano sedán e veludo, leva 2 agremáns como adorno. O diantal de veludo leva unha cerefa de agremán todo pola beira e outra atravesada no medio que coincide coa mesma que leva a chaqueta. Trátase dunha peza moi sinxela que conserva o xeito dos antigos nos detalles, por exemplo, nesas esquinas redondeadas e nas pregas da cintura. Na cabeza leva unha cofia de batista de algodón coa custodia bordada en tule e como xoias uns brincos de sol, un terno de sapos santiagueses e outro colar de torentacoutras coutro sapo. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de neno do Salnés. Óscar leva un traxe de garda onde destaca o chaleco negro de pano, coas costas tamén en pano e liño, moi traballadas con debuxos feitos en troquelado e diferentes bordados. Baixo o chaleco deixa ver unha faixa de la vermella. As polainas e o calzón de feitura tradicional están confeccionadas en pano de lán negro. A monteira baixa, de pano e veludo, vai decorada con borlas feitas de lá e plumas de galo e pavo real. Era moi común que os homes e os nenos adornasen as monteiras con borlas, felpetos, sedas, plumas, como sinal de distinción. Traxe propiedade de 7 espadelas. Traxe do Carballiño. Irene tráenos hoxe este traxe antigo do Carballiño, de grandísimo valor. É conservado en un estado bastante aceptable para o paso do tempo. Este traxe apareceu nun anticuario de Madrid que días antes vendera outro casi xemelgo do que se perdeu o seu rastro. A investigación deu cunha fotografía de Emilia Blanco Maneiro do Carballiño vestindo este mesmo traxe nos anos 20, o que permitiu situar o conxunto nesta comarca. Destaca o xibón ou casaca de meiriño brocado, que estaba feito para ser cuberto polo dengue, xa que é moi sinxelo e só leva adornos nos pulsos que quedan á vista. O dengue, cos seus cortes e confección todo cuberto de veludo, e o mantelo, co seu pequeno ollo, que é o espazo que deixa libre no medio o agremán e o veludo, son moi representativos da comarca. Ambas pezas van ricamente bordadas con complexas tiranas de agremán moi traballado. Traxe propiedade de Alberto Golpe. Traxe de a Insua, Vilalba. Rosalía tráenos hoxe este traxe de faena da comarca da Terra Chá. O corpiño de baeta vermella vai reveretado con fita de algodón. Os corpiños sempre eran prendas interiores que ían sobre a camisa, tapados cos panos do pescozo. Neste caso vai por fora para poder apreciar a súa confección. A saia de picote, feito en tear o xeito tradicional, en la castaña, leva un rodo de baeta vermella e sobre ela leva unha lella ou cinguideiro, tamén de picote pardo coa feitura tradicional. Protéxese do sol cun sombreiro de palla dos coñecidos como sancosmeiros, por ser feitos na aldea de San Cosme en Outes, na comarca de Noia.
No brazo leva unha cesta para levar a comida, na que asoma unha servilleta, peza de liño, con adornos feitos no tear, con técnica de repaso. Traxe de Abarrela, Carballedo. Irene luce este conxunto, reprodución dun traxe domingueiro aparecido neste lugar da comarca luguesa de Chantada. O diantal ou raxeta é a prenda máis característica deste traxe, realizada co mesmo picote rayado da saia. Vai adornada con remontas de pano negro formando vistosos debuxos e pespuntes e tamén con fita de piquillo de cor rosa. Todo el vai reveretado cunha fita de algodón azul. O mesmo que a orixinal, eleva as iniciais da súa propietaria bordadas e o ano de confección en latín, ano 1903. Por baixo da saia leva un refaixo de gancho e 2 zagalexos de baeta bordados a man. Como pano do pescozo, leva un pano de meiriño de ramazóns en cor viño, cor moi apreciada polas mulleres casadas fronte ás cores máis vivas, que eran do gusto das mulleres solteiras. Traxe propiedade de Sete Espadelas. Traxe do Val do Lérez. Carlos luce un elegante traxe de Pontevedra, realizado en pano de Béjar en cor azul, con adornos e bordados en pasamanería de seda. Destaca a longa capa con esclavina das chamadas capas castelás, cos seus pechos de prata e as vistas en veludo granate. O chaleco de baeta amarela leva as lapelas, as tapas dos petos e as costas bordadas a man con fíos de cores. Baixo el, leva unha camisa antiga de liño, longa ata os eonllos, de feitura tradicional. A faixa de la negra vai bordada a man con motivos de mimosas, igual que a alta monteira de pano e veludo. O calzón moi característico desta comarca é máis longo do normal, chegando a cubrir o seonllo, como que usaba o boticario pontevedrés Perfecto Feijóo. Traxe propiedade de Sete Espadelas. Traxe de Barzamedelle, Leiro. María luce este traxe, reproducción exacta dun recollido nesta parroquia do concello ourensán de Leiro. Leva na man un pano de seda antigo, dos coñecidos como panos de Manila, de grandísimo valor. O dengue é a peza máis destacada deste traxe, de pano de Béjar, cuberto o 100% por veludo e ataviado con 3 tiranas de agremán moi traballado. Baixo el leva un pano de seda damascada antigo, dos chamados del aire. O mantelo é moi característico, por ir prácticamente cuberto por veludo, só deixando ver o pano nun pequeno triángulo central. Vai adornado polo borde e no ollo central por diferentes agremáns feitos ao xeito tradicional, o que hoxe se coñece como bordado ao aire. Destacan os brincos e o aderezo, co tradicional colar de 40 contas de prata dourada cos característicos niños, que son eses pequenos círculos de prata que adornan cada unha das 40 contas. Traxe propiedade
de Sete Espadelas. Traxe de Pontevedra. Marita presenta un traxe de gala característico dunha clase social acomodada e vilega, no que destaca como a prenda característica de Pontevedra a magnífica parlamenta, ricamente bordada cun agremán que reproduce fielmente un motivo conservado por unha das familias máis coñecidas da cidade. Baixo a parlamenta luce unha chaquetilla de seda brocada, pechada con 5 broches de prata. A outra prenda que merece atención é a espectacular basquiña de 5 metros de voo, con delicadas cintas de veludo entre as lorzas e profusamente bordada con agremáns, o que lle imprime un porte señorial e elegante ao conxunto do traxe. Nos pés, uns botíns do comezo do século XX que precisan de un abotoador para poder pechar cada un dos minúsculos botón que os axustan. A camisa, de liño antiga de corte tradicional, leva o peitoril finamente traballado con labor de agulla e sobre ela un pano del aire. Unha saia baixeira de pano de béjar e unhas delicadas enaguas de liño e encaixe completan o traxe. Traxe propiedade de Sete Espadelas. Traxe de Betanzos. O traxe que luce Susana deseñouse a partir dunha antiga peza conservada ata os nosos días, unha espectacular mantela que pertenceu á ilustre betanceira Dona Matilde a Torreira e conservada no Museo das Mariñas. A mantela ou mantilla empregábase cubrindo a cabeza cando a muller ia á igrexa a ver a Deus. Baixo ela leva unha cofia de tiranas alternas de encaixe de agulla de Alençon e Valenciennes. Dengue, mantelo e devantal están ricamente esbordados con xutats e vidriños negros. Como dato a resaltar, o bordado deste traxe ten 24.000 vidriños negros, escollidos un a un. Labor esta que levou 600 horas de traballo o bordador. Asoman as mangas recamadas dunha camisa de liño con encaixes de bolillos. A saia, de pano de béjar en la amarela con tiranas de veludo francés, cubre as dúas enaguas de liño fino e encaixes de bolillos. Os brincos nas orellas e un terno de sapos unidos por cadeas completan o espectacular aderezo de prata dourada. Traxe propiedade de Sete Espadelas. Traxe de Santiago. José Luis luce hoxe un traxe de cerimonia dos arredores de Compostela. Dionisio Fierros, na época da pintura romántica, deixou este traxe pintado nun cadro chamado Saída de misa nos arredores de Santiago. Igual que as capas pintadas por Fierros, a capa que porta é de pano sedán, é unha capa antiga, cortada por Santos Seseña en 1901 en Le Printemps, a xastrería que elaboraba e vendía para todo o territorio español as capas para os burgueses de principios do século XX. Co comezo deste século, os xastres comezan a abandonar a confección da capa española debido á irrupción doutros estilos e porque deixa de ser unha prenda habitual da vestimenta masculina
en troques das novas modas chegadas de Europa. A espectacular monteira é réplica da antiga, conservada no Museo Etnolóxico de Ribadavia e vai bordada a man con motivos cheos de simbolismo. A árbore da vida, os corazóns que representan o amor e os froitos deste, os fillos. Luce unha chaqueta de corte marsellés, bordada a man nos pulsos e lapelas cun delicado motivo dun dechado do século XIX. A tradicional camisa de noivo das terras de Compostela é de liño antigo, con estreitas lorzas e bordados no peitoril, e un carabel bordado no pulso, tal e como di a copra do cancioneiro tradicional. De Portugal me trouxeron unha camisa ben feita, cun carabel encarnado no pulso da man dereita. O chaleco desta mella grana leva as lapelas bordadas con fíos dourados de seda e adórnase con botóns de filigrana de bronce que semellan perendengues. Como complementos, luce os atapernas bordados que suxeitan as polainas, un reloxo de peto de ouro fabricado en Chicago en 1907 e un antigo pano de namorar de seda raíña tornasolada. Con este traxe rematamos esta mostra agardando que fora do gusto de todos vós. Mais pregamos que non vos ergades das vosas cadeiras porque aínda queda o broche final.
Bueno, dende Sete Espadelas queríamos agradecer en primeiro lugar as institucións que nos apoyaron neste evento, nesta ilusión, para facer este ensalzamento do traxe tradicional galego. Pedimos que suban aquí, por favor, a presidenta da Diputación, Carmela Silva, o diputado de Cultura, Xosé Leal, e a concelleira de Cultura, Carmen Fouces. Queremos entregarlles un pequeno agasallo unhas pequenas pezas de sollería tradicional galega das que pudestedes ver aquí. Ahora vamos a waiting